Bueno, pues estamos en Badalona, co que sucede onte, con a terceira derrota de Río Natura Bambú, segunda de Fiat Juventud. O Juventud que estreaba, bueno, estreaba mascota, este o seu diseñador, o agasallo por parte do presidente da Peña, e o partido que comezaba cunha moi boa noticia. Corbacho, aparecía Corbacho e enchufaba un par de triplas que daban vantaxe ao conxunto galego. Parecía que entraba moi metido no partido cadro de Moncho Fernández, pero pouco a pouco o Juventud iría afinando atrás. Certo é que a Peña desde 6.75 non tiña o día, parecía que non tiña día, pero pouco a pouco ia tomando o pulso o partido, sobre todo da man de Josef, que foi, bueno, o máximo anotador do partido con 21 puntos. Marcaba a xogada Moncho, e aí vemos a Mineras, que se cargou rapidísimo de faltas e que nos deixou detalles que nos falan de que, bueno, ten moito que traballar para integrarse. Unha deles, se clara, a xogada máis clara, estes pasos que lle pitan cando rouba, cando faita do ben e vai machacar. Uns pasos que, bueno, se habían aí os aplausos de Moncho, a xogada estaba perfecta, pero o ir machacar, bueno, acaba facendo pasos de máis e dá un pouco a idea eso, do que ten que traballar para acabar de incorporarse. A Peña aquí a pouco máis, e davante Cochran poñíase por diante no partido. No segundo cuarto, comezaba mellor a Peña, pero a pouco o conxunto galego emendaba plana, e dun damando un tremendo Muscala que acabou con 12-13 rebotes a primeira metade. Conseguiría reverter la situación. Tremendo partido de Muscala, como digo, antes do descanso xa levaba 12 rebotes y acabó con 17 puntos, 16 rebotes. Home referencia, sin duda. Última xogada de la primera mitad con ese, bueno, rebote ofensivo tras tiro libre de Delas, que ponía 6 arriba o conxunto galego. O Juventud con muchos problemas para atacar a defensa 2 de Moncho Fernández. E arriba, bueno, pois non era un dechado de virtudes o conxunto de Santiago, pero daba lle para ir gañando. O caso é que no terceiro cuarto volveu con máis confianza o equipo de Salva Maldonado e volveu lle dar a volta a situación. Aí víamos a Cochran, tomaba vantaxes que se podían ir ata os 7 puntos a Peña, pero aí estaba Mineras, que cando tiña 4 faltas e máis atado parecía que estaba, pois comezaba a xogar mellor. Josef, unha boa defensa rescatada en extremis con esa tripla. Tivo sorte nos intres finais o Juventud. Fíxense, porque aí outra boa defensa, e observen, 62-65 con esa 60-1-20. Resposta de Río Natura Monbús, esa tripla que pon a 2 outra vez o conxunto galego. E aí entramos nos intres decisivos. E que pasa nos intres decisivos? Observa Manel, ataca a Juventud, boa defensa. O lanzamento non. Chega por aí detrás. Kirsay e rebote. Saca outra tripa. Vives, nada, pero aí estivo o partido. Un par de rebotes ofensivos de Kirsay. E logo sacarán de banda e aínda habería un máis. A Peña é o equipo que mellor rebotea ofensivamente da Liga e demostrou aí a súa coraxe, a súa intensidade e a agresividade nos últimos minutos. Foi o que lle permitiron. O despiste, Mineras, que non axusta e canasta. Así acabou o partido. Sí, a verdade é que 3 rebotes ofensivos, 3 opcións en ofensiva. Sí, que custaron un partido, mira a cara de Moncho. E logo un erro mayúsculo, non? No cambio de defensivo, Mineras quedou. En fin, que derrota e a semana que ven toca Valencia.